seguimos nesta viaxe de experiencias e desta vez pasamos a un cole grande, multiplica por 10 o número de alumnos da outra experiencia de creación e autonomía de alumnos que tivemos, que era do CEIP de Pazos, e eles son Manuel e Diego, que veñen do CEIP Emilia Pardo Bazán da Coruña, en pleno barrio dos Rosales. Unha longa trayectoria e moitas cousas que contar. Grazas. Vale, grazas. Nos imos presentar a experiencia Onda Ti, a radio desde a casa, que fixemos principalmente durante a época de pandemia, onde tiñamos que estar todos confinados, pero que tamén queremos ver, mostrarvos un pouco desde onde partimos, como nos comezamos na radio o curso pasado, cando entramos no programa Radio na Biblo, de Asesoría de Bibliotecas Escolares de Galicia, e queríamos mostrarvos como que foi a nosa evolución ata chegar a Onda Ti. Entón, comezaremos por a contextualización, os nosos inicios, que fixemos durante o confinamento, como naceu Onda Ti. Tamén queremos reflexionar sobre os problemas e dificultades que nos atopamos no desenvolvemento desta experiencia, a valoración que nos facemos a posteriori, e que nos servirá e esperemos que vos sirva a vos tamén, e unha serie de recursos que a nos serviron para poñer en marcha todo este proxecto. Bueno, como ben dixo Chelo, o noso centro é un centro liña 3, máis de 650 alumnos e alumnas, no centro urbano da cidade de Coruña, no barrio dos Rosales. A biblioteca, que ten unha longa traxectoria no Plan B, dispón de 3 espazos. A biblioteca, onde está situada na planta baixa, onde están todos os fondos de ficción. Tamén temos a Bibliolab, onde está toda a información no segundo andar, con diferentes espazos, como son un tabuleiro Lego, recursos de experimentación de electrónica, de electricidade, de magnetismo, de robótica, e aí o estudio de radio que logo mencionaremos. A biblioteca é todo, o que pasa é que por razóns de espacio, no noso centro, o numeroso que é en canto alumnado, pois tivemos que ter esta biblioteca ampliada en todo o centro. Bueno, o curso pasado, o centro presentouse ao programa Radio na Biblio, e foi como naceu Emilia na Onda. Emilia na Onda foi o nome que decidiron mediante un concurso os nenos do centro. Tamén recibimos axuda de Ayuda en Acción, que colaborou no desenvolvemento sobre todo do espazo e na formación. Entón, Manuel, podes contar tamén como comezamos, sobre todo con esta formación inicial, xa que algúns mestres sí que xa tiñan experiencia no desenvolvemento de radio, no traballo na radio, pero moitos outros non. Sí, hai compañeros nosos que teñen, como di Diego, xa viñan con algo de formación, pero non era a maioría. Entón, a formación dividiuse como en 2 grupos. Primeiro, formación ao profesorado, a través de Radio na Biblio, e tamén Radio na Biblio nos facilitou unhas cantas sesións co noso alumnado. Démoslle preferencia a grupos de cursos máis altos, porque pensábamos que poderían ser máis autónomos desa maneira. Máis adiante, e a través de Axuda en Acción, tivemos tamén oportunidade de continuar coa formación do noso alumnado. Entón, aí xa foi máis seleccionado, incluso grupos moi concretos, porque as sesións requerían que a disposición do centro e a organización estivese de acorde coa maneira que tiñan eles de traballar. Entón, non pudo ser moi ampla, pero sí que se atendeu a grupos en concretos. Xusto estábamos na mitade desta formación a través de Ayuda en Acción, cando tivemos que irnos para casa por causa da pandemia. E quedou, polo tanto, interrompida esta formación ao noso alumnado.
Bueno, isto en canto a formación. O equipamento co que estábamos traballando xa en aquela época, bueno, unha pequena mesa de mesturas, un ordenador un ordenador antigo que andaba polo centro e que, bueno, pues de alguma maneira rehabilitamos para que pudera funcionar. Compramos tamén uns micros, a asesoría que nos proporcionou a persoa que veu a través de Radio Naviglio nos serviu tamén para que ese equipamento funcionase correctamente. E tamén compramos 3 gravadoras para que se pudesen recoller son en situacións de entrevistas ou que houvese que ir a algún lugar ou mesmo nunha aula que se pudesen facer grabacións, digamos, sin necesidade de acudir ao estudio, verdad? Bueno, o noso estudio de radio pasou por diferentes fases. Inicialmente era unha aula que estaba destinada a usos varios, entre eles almacenar material máis ou menos inservible ou que podía ser que nos fixera falta en calquera momento, pero ali estaba. Hai unha fase 2 na que instalamos a separación en 2 espazos, de maneira que dentro dese espazo as condicións de son fosen un pouquiño millores. Claro, a idea sería que os nenos que estivesen grabando, como non poderían ser máis de 5 ou 6 habitualmente, pois que permitise que fose un grupo maior, pois a ver como se estaba grabando dentro da propia aula, que permitise que a propia aula estivese fora, vendo como estaban traballando os seus compañeiros e que pudese ser todo un pouquiño máis dinámico, que non tivesen que, bueno, o espazo non é moi grande, estivesen estar esperando na propia aula a súa quenda. Entón, pensámoslo así, a aula dividila en 2, unha zona de estudo propiamente dita e outra zona de espectadores, de interacción desde lonxe. Aínda así, nesta fase, a insonorización do estudio era bastante deficiente, hasta que nos armamos de valor e nunha mostra de insensatez, pois fixemos nós mesmos o que é a insonorización cunha espuma, bueno, asesorámonos, non? Cunha espuma especial para estes casos e tamén pudemos, grazas ao presuposto de que dispuñamos, contratar, pois digamos, o remate final cunha mesa na que o cableado xa vai interiormente e agora mesmo temos un estudio de radio francamente moi chulo, é dicir, que funciona perfectísimamente, cunha calidade de son moi boa e que temos que utilizar coas restriccións propias da situación actual. Pero isto era, basicamente, antes de irnos de confinados, tiñamos un estudio de grabación casi artesanal, digamos, en canto ás cuestións de son e tal. E foi despois cando pudemos xa acabar, e agora este curso xa está a pleno rendimento. Sí, como ben di Manuel, xusto cando tiñamos a case todo o espazo preparado, o traballo xa levábamos facendo desde o principio de curso, a través de podcast. Estábamos levando podcast co proxecto documental integrado que era sobre alimentación. Estaban realizando os nenos algún podcast sobre alimentos, sobre historia, sobre narración. Narración, sí. Bueno, estábamos iniciándonos porque nós tamén estábamos aprendendo. Pois chegou o tema da pandemia, tivemos que irnos todos para casa e sacamos 2 propostas ao principio na que pedíamos ao alumnado, a toda a comunidade educativa do CEIP Emilia Pardo Bazán, que colaborase enviándonos as súas propostas. E creamos 2 seccións que era, bueno, primeiro creamos Contamos Todos, que era unha sección na que, pois, todo o que nos mandasen estaba ben, o sea, que era un conto, un poema, unha recomendación de libro. Pedíamos que eles, para non perder o contacto, porque neses momentos sí que notábamos que o alumnado podía sentirse un pouco só na súa casa, sen poder
ver os seus amigos, salvo, bueno, a través de vídeo, por Skype, pero non a todos. Os seus compañeros que vía diariamente de luns a venres, pois deixou de velos, os seus mestres. Entón, quixemos manter este contacto. Primeiro, a través destes contamos todos en podcast que recibimos, Sí, bueno, había moitas colaboracións e foron moi originais, porque non todo o mundo fixo o mesmo tipo de cousa. Eu recordo, por exemplo, unha interacción entre nai e neno mentre lle contaba un conto. Este tipo, e dicía el que todo era benvido, porque en realidade o que pretendíamos era que a comunidade tivese noticia e que, de alguna maneira, transmitir que continuábamos. É dicir, estábamos aí, cada un na súa casa, pero estábamos aí. E prolongación desta idea que, bueno, de estar en contacto, surdiu a idea de facer un programa en directo. Vale, cando Manuel, digamos que eu son o coordinador da biblioteca, pero Manuel, bueno, digamos que o que levaba a Biblio o tema da radio directamente. Entón, eu falo con Manuel e digolle, bueno, que te parece se facemos un programa en directo para, bueno, para estar todos aí, que interveñan os nenos, que poden intervir profes ou, bueno, calquera membro da comunidade escolar e tratar temas que o mellor, bueno, falamos con moita xente, con moitos colaboradores, pero temas que o mellor que estaban tratándose na prensa, que incidindo, pero desde unha perspectiva un pouco lonxe, nos tratalos desde unha perspectiva moito máis cercana e que pudese chegar aos nenos directamente. Entón, buscábamos esa cercanía cos nenos que escoitasen as voces coñecidas, falando de temas de actualidade, e, bueno, vendo que a situación era grave, porque evidentemente era grave, pois quitarlle un pouquiño, que pensasen noutras cousas tamén, e que visen que, bueno, que xuntos podíamos tirar para diante. Necesitábamos tantos mestres. Eu creo que hai máis os mestres compartir estes momentos de estar lonxe, compartilos con eles, con xente que veíamos todos os días. E pensamos en directo, porque tamén pensamos en facelo a través dun podcast, pero queríamos ter interacción en tempo real, que os nenos puidesen acceder, falar en directo, que se desen conta que lles estaban escoitando no momento que les falaban, e que podían decir algo, pois, ao compañeiro, ao veciño, que ao mellor vían pola ventá do seu barrio e falaban a berros, aquí podían facelo a través da radio con moita máis audiencia, moitos máis compañeiros. Entón, eses foron os motivos do motivo en directo. Manuel díxome, bueno, para adiante, pero, bueno. Porque en realidade as dificultades de entrada ían ser moitas, porque nós realmente non teñamos ningún tipo de experiencia en este tipo de actividades, e as circunstancias que estábamos vivindo poñían en dúbida que a cousa pudese ir, bueno, demasiado ben, pero felizmente foi moi ben. Porque tamén tiñamos, creo, a idea de que facer algo distinto, chegar ás casas unha vez a semana e que unha vez a semana houvese algo distinto, iso ia ser tamén moi bo para toda a nosa comunidade. E o puxemos o domingo ás 12 porque uns dos problemas que nos atopamos como titores ou como mestres é que as familias, os pais, as nais, traballaban pola mañá, ocupaban o ordenador da casa, ocupaban a rede, entón, facelo durante a semana, así, digamos que era máis complicado asegurarnos que todo o mundo tivese acceso. Desgraciadamente, non podemos acceder a todo o alumnado, porque hai alumnado que naqueles momentos, ao principio, aínda non tiña conexión a internet ou non tiñan dispositivos, e o modo de emitir era a través da rede de internet. Entón, bueno, quedanos ese grupo que ao final, bueno, durante a pandemia foi mellorando a situación e creo que case todo o alumnado tiña acceso. Pero, bueno, pensamos nos domingo ás 12 porque, bueno, era un día de fin de semana, case, bueno, hai xente que traballa, pero, bueno, a maioría, digamos que é o seu tempo de lecer e podería ter ese momento, eses 30, 40 minutos para escoitar a radio, escoitarnos e escoitarse a eles. Bueno, además, eso do domingo ás 12 ten unhas reminiscencias e unhas... En fin,
que se cadra nos viñan ben tamén para aproveitar, non? E, bueno, parece que queda ben esa. Bueno, o programa... Bueno, escoitamos un inicio do programa. Dixemos como se chamaba o programa? O programa, bueno, Onda Ti. Onda Ti, chamas o programa. Co xogo do dobre sentido. E empezaba cunha sintonía previa, digamos, ata que facíamos soar ás 12 os sinais horarios como se fose, digamos, isto a radio de verdade, non? Vale, como di Manuel, sona unha sintonía previa para que se fose preparando todo o alumnado, todas as familias durante esos 3 minutos. Ao finalizar os 3 minutos, coincidindo coas 12, pois sonaban os pitidos horarios. E nós fixemos unha careta de entrada, que era que poñamos todos os días, que pensade, claro, que este tipo de cousas, cada un na súa casa, ides ver que a calidade é a que é, pero pensade niso, é dicir, que estábamos cada un na súa casa intentando facer algo mínimamente dixerible. E entón, máis ou menos, empezaba así a cousa. Claro, aquí entra a careta de entrada. Onda Ti. Un espazo de Emilia na Onda pensado para acompañarte en tempos de crise. E aquí estamos de novo, amigas e amigos, outro domingo máis, facéndovos compaña a este lado dos micros, Diego e máis Manuel. Bo día, Diego. Vale, aquí entrabas a locución diaria, digamos que isto era este programa do 17 de maio, pois fixemos unha conmemoración do Día das Letras Galegas, bueno, sabendo que non se celebraron, que se celebran agora no 31 de outubro. Vale, pois así empezábamos todos os programas, e agora as seccións, pois Manuel nos explica que empezamos con unhas seccións que nos pareceron boas ideas, foron... E a medida que ian pasando as semanas e o programa ia collendo aire, pois tamén se nos ocorrían cousas, ideas, incluso recibíamos propostas. Entre elas, que ainda que non figura aquí, queríamos sobre todo que cada vez a participación do alumnado fose maior. Chegaron incluso a facer a careta nunha sección, pero claro, o estar cada unha na súa casa era todo tremendamente complicado. Entón, había unha sección fixa de sempre, que a de contamos todos, na que normalmente era algo, digamos, enlatado, digamos, algo que estaba xa grabado, e que nos chegaba das casas. Podía ser, por exemplo, pois un conto que alguén escribira, musicado, ou podía ser unha mamá contándolle a un neno unha historia, ou outro tipo de aportacións dese estilo. Sí, no programa do 17 de maio, os nenos de educación infantil, de sexto de educación infantil, pois fixeron un monográfico de Carballo Calero, vale? Entón, digamos que íbamos dando relevancia ao seu traballo diario, pois tamén o íbamos mostrando ao resto da comunidade, que ao mellor, pois, noutros casos queda... Sí, había tamén moito traballo do profesorado en casa para montar todo este tipo de historias, xuntar, pegar e difundir a través do programa estas cousas. Todas as veces tivemos unha entrevista, o que pasa é que a entrevista tamén pasou por diferentes, digamos, modalidades. Primeiro optamos por unha entrevista que gravábamos previamente, e despois decatámonos de que se cadra era máis fresco facer que participasen directamente os ointes e ao final conseguímolo. A última entrevista, a entrevista do último programa, foi coa alcaldesa da Coruña e, en fin, fritiron a preguntas, é dicir, houve unha cantidade de intervencións tremendas.
O que pasa é que, bueno, todo isto tiña bastantes dificultades. De feito, moitas das preguntas as tiñamos que gravar, aínda que outras podían entrar en directo. Unha das dificultades que tiñamos para a participación do noso alumnado e dos pais que quixeran participar e nais tamén, era que había que entrar en directo a través de Skype. É dicir, Spreaker, a plataforma Spreaker, permitía que outras persoas entraran en directo a través de Skype. Por lo tanto, as familias tiñan que ter nos seus equipos descargada esta aplicación e saber manexala. E isto non era sempre posible. E esta era unha das dificultades. Claro, para a autonomía dos nenos era unha das dificultades que nos atopamos, que, claro, necesitaban dun adulto que, bueno, que tivese conta en Skype e que lles accedese a... Despois eles falaban normalmente, só tivemos un ou dous casos nos que, bueno, ao final o poder do directo fixo que se quedasen sen voz. Pero, bueno, é normal, pasounos tamén a nós nalgún caso, entón, os nenos tamén lles pode pasar. E despois había unha sección que se cadra foi a que nos deu un pouco máis de disgusto, que era de fala con nós, porque ao principio do programa propoñíamos un tema e a idea era que simplemente que chamaran e que fixesen algunha chega, é dicir, que nos contasen algo, que entrasen a falar en directo e que nos contasen, bueno, que viaxe lles gustaría facer. Bueno, se recordamos os tempos aqueles da pandemia, digo, iniciais da pandemia, perdón, estas cousas nos pensábamos que resultaba interesante facelas, non? E xa digo que co tempo tiveron dificultades para entrar, non entraban en directo nesta sección e esta sección foi unha das que nos deu máis problemas. Claro, é que foi toda unha pequena transformación, porque o principal para nós, de feito, na escaleta o que máis tempo tiña era falar con nós. Tiñamos un período de tempo moito máis amplo que o resto de seccións, porque queríamos que eles chamasen, fosen interactuando entre eles a través dunha pregunta. A pregunta que nos facíamos, bueno, a pregunta, o tema que nos lanzábamos, pois eles podían tratalo ou non, ou seja, podían irse por outro lado, o que eles les interesase. E digamos que eso era o principal. O que pasa é que despois, co tema, cando fomos avanzando a entrevista, pois eles tamén tiñan máis participación, entraban lanzando preguntas nas entrevistas, na onda dos libros, pois tamén podían achegar algo. Bueno, digamos que foi todo, que non era un programa estanco, senón que foi evolucionando, igual que nós, pois con nosa experiencia pois tamén fomos cambiando, mudando un pouco a nosa forma de ver o programa. A sección que digamos que foi máis tardía, que se incorporou máis tarde, foi unha proposta de, non sei se foi proposta nosa ou das bibliotecarias. Nos temos moita colaboración coas bibliotecas municipais de Coruña, sobre todo cada noso barrio, co de los Rosales, e nada, nos propuxeron se podían colaborar coa radio, nos encantados, que elas tamén querían ter contacto cos nenos, porque os nenos do barrio usan bastante a biblioteca municipal, neses momentos non se podía, entón, elas querían seguir tendo ese contacto co alumnado, co noso alumnado e cos nenos e nenas. Entón, propuxéronnos facer diferentes seccións. Estiveron nunha das entrevistas nas que falaron cos nenos, e tamén despois tiveron na Onda dos Libros, que era un programa no que elas recomendaban lecturas que podían utilizar, descargarse da aplicación, bueno, da plataforma Galicia Lé, de forma que eran accesibles a todos. E tiñan recomendacións para adultos e recomendacións para nenos. Sí. E estaban, a verdade que traballaron moitísimo. Estas mozas traballaron moitísimo. E despois tiñamos tamén unha sección de temos unha mensaxe no que buscamos así a persoeiras. Esta abriu na Xurxo Souto. Sí, Xurxo Souto, bueno, se podedes escoitala porque foi a primeira, é moi boa. E, bueno, xa o coñecedes a ele, non? É dicir, transmite, en fin... E aquí queríamos destacar que tanto nas entrevistas como nesta sección de temos unha mensaxe de, pois, a todo o mundo que lle propuxemos se ofreceu sin problemas, bueno, todo facilidades, estamos moi agradecidos a todas estas colaboracións que tivemos. Falamos moi rápido da tecnoloxía que utilizamos porque quizáis é o máis farragoso,
seguro que, bueno, nos recursos que deixamos ao final, pois tedes máis información se queredes ir... Sen esta tecnoloxía Sí, sen a tecnoloxía evidente, pero, bueno, sería imposible. digamos que explícala así rápido é complicado. Entón, nos mencionamos os programas, están enlazados todos na presentación, que son Spreaker, que é o programa que utilizamos para difundir, para emitir, e que basicamente ves así, vese como esta é a pantalla no que o técnico, digamos, é o que manexa. Vemos unha zona onde colocamos todos os audios pregrabados, as sintonías, para que entren no momento que teñen que entrar. Logo, os micros onde pon Skype, pois aí é onde entran os ointes. Manuel entraba a través de Skype, porque non vivimos xuntos, entón Manuel entraba como un ointe máis. Entón, digamos que todo entra por ese micro, entón había que estar tamén ter certa atención. E o que está sinalado con atenúa, bueno, autodatking, é para atenuar a música. Se temos a música posta e nos falamos, porque sempre é bo ter un fondo que non sexa silencio, que sexa, bueno, unha música agradable, que se vai atenuando cando alguén fala. Entón, vais a música e se escoita máis a voz do locutor ou locutora. Vale, basicamente é isto. Hai tutoriais, moitos. Sí, deixamos recursos. E logo, bueno, os audios despois quedan na plataforma Spreaker e tamén os subimos a iVox, ao noso canle. E os editamos con Audacity, pois, para eliminar aí silencios ou para eliminar así temas que no directo poden estar ben, ou non hai máis remedio que telos. Bueno, a veces alguén entraba cando non debía e ese tipo de cousas intentabanse... Claro, o correxíamos un pouco os sons, escoitaba moi baixo, subilo un pouquiño o volume para, bueno, adaptábamos un pouco o audio. E despois a difusión, que tamén nos parece importante, todas as semanas, a través da Valar Móvil, informábamos a todas as familias, por se se olvidaban, que ese domingo había onda ti ás 12, no blog da biblioteca o mesmo, e na web do centro, pois, tamén tratábamos de darlle moita difusión para que non se esquecesen, porque sobre todo ao final, cando xa podíamos sair, pois, bueno, despois tratamos ese tema... Nós tamén tiñamos acceso ao número de descargas, sí, que non era exactamente ese o número de ointes, pero e tamén tiñamos, digamos, control máis ou menos aproximado de que espazos tiñan máis audiencia e cales tiñan menos, non? Vale. Este é un exemplo das escaletas que utilizábamos para o desenvolvemento dos programas, onde pon nome de arquivo, nos tiñamos un nome dun arquivo no noso ordenador, pero, bueno, é simplemente a variación. E nos guiábamos, esa era a nosa guía do programa. Evidentemente, cando era fala con nós, pois, aí era o tempo libre onde non está guionizado. Se realmente aí pode pasar calquer cousa, igual que nas entrevistas en directo. Nos temos unhas preguntas preparadas, pero entra un neno preguntando unha nena, preguntando calquer cousa, claro, aí non... A nosa recomendación é que, se queredes facer algo parecido, non entredes con moitas cousas en directo, senón ir incorporando cada vez máis tempo ou máis seccións en directo, porque a verdade é unha tensión, o directo é unha tensión importante. Sí, para adultos. Xa. Entón, é dicir, é preferible ir cada vez dándolle máis sitio ao directo co tempo. Vale, aquí entramos na valoración de problemas e dificultades, bueno, as técnicas que tivemos, pois, as conexións ás veces non ian ben, un día tivemos que retrasar unha hora o inicio do programa, porque no momento que tiñamos que entrar, o ordenador, pois, non arrancaba ou tiña algún problema. Entón, retrasámolo con calma. Eu o que os recomendo é calma, porque realmente isto é algo educativo. Non todo ten que ser perfecto sempre, porque a vida non é perfecta. Entón, con calma, se pode solucionar, solucionámolo. Ese domingo non podíamos facer o programa, pois, bueno, sentindo moito, prazábamos para a seguinte. E unha parte da nosa audiencia tamén estábamos conectada con ela a través de WhatsApp, é dicir que se alguén preguntaba que era o que estaba pasando, pois poñamos... E ademais creo que se puxo tamén na
na web do cole, Sí. que ese día empezaba unha hora máis. Sí. Claro, ocorreu tamén unha cousa curiosa, dicir, que en canto ás medidas, digamos, deixaron que os rapaces e rapazas saísen á rúa, entón, aí perdimos a audiencia, pero era unha cousa do máis natural. Claro, os domingos era o día que estaban coas súas familias, no que podían disfrutar dos paseos, no momento que podían sair, e, bueno, foi onde empezamos a notar que, bueno, o programa quizáis xa non era tan necesario como o planeamos nun principio. Entón, pensamos en darlles a eles máis protagonismo, pero desde a casa, sen a formación previa que deberíamos de ter durante todo o curso pasado, pois non era viable. Entón, foi cando decidimos, pois, vamos a aparcar o programa e para o seguinte curso si inician os nenos, xa. Pero Claro, desde o cole. Non tiña moito sentido seguir emitindo un programa que o obxectivo principal estaba un pouco diluído, non? Con respecto aos convidados, antes dixo xa Diego que colaboraron, todo o mundo colaborou dunha maneira fantástica. A nosa recomendación é que cando os abordedes, que se alguén ten algún tipo de reticencia, pois que deades fórmulas alternativas. Había persoas que se cadra lles daba un pouco de medo entrar en directo, pero, sin embargo, si gravabas a entrevista, si que se animaban e lles daba máis seguridade. Hai moitas fórmulas e hai xente moi valiosa. Na nosa comunidade educativa, sobre todo do mundo da cultura, hai persoas valiosísimas que teñen moito que contar, que teñen moito que dicir, nas vosas segurísimamente que tamén. Isto tamén nos valeu a propia comunidade para decatarnos do tipo de persoas que forman parte da nosa comunidade e que moitas veces non sabemos delas. Vale. Non quero dar nomes, pero hai xente super interesante. Vale, en canto a desenvolvelo no centro, que digamos que nos desenvolvémolo desde casa porque non nos quedaba máis remedio. Claro. Pero creemos que o ideal é facelo no propio centro, onde os nenos sexan máis autónomos, onde eles teñan máis poder de decisión. Pero para eso xa vos pomos aí. Necesitamos horario, temos que ter un horario regulado de traballo con eles, de preparación, máis xa non técnica, senón de preparación dos textos, preparación de entrevistas, preparación de moitos dos temas, de seccións que as necesitan. Igual que formación, que este ano esperamos darlle un pulo definitivo e conseguir... O que pasa que nas circunstancias actuais, para dar formación vai ser complicado por isto da burbulla, que os grupos non se poden desfacer, logo que tamén para ir ao estudio e gravar, pois estamos moi limitados, e a organización do centro é a que é, nestes tempos que é todo tan ríxido e todo ten que ser daquela maneira, pois é aínda máis complicado. Vale. A nosa valoración, xa para rematar, os nenos adquirirán novas habilidades, os mestres adquirirán novas habilidades, a comunidade educativa valorará todo o traballo que estades a facer, que están a facer os nenos, implicarase máis aínda na educación dos seus fillos e fillas. No noso caso, sentímonos moi acompañados, xa polo contacto que tiñamos Manuel e eu para levar o programa durante a semana, pero cando escoitábamos aos nenos, cando escoitábamos a mestres, a mestras, a nais, a pais, participar, pois tamén... Houve momentos moi emotivos, francamente, o emocional queremos deixarlo na que é transversal a todo e se pode traslucir, emocionalmente foi unha experiencia, non sei como calificala, moi potente. Vale. Nada, xa mencionamos a colaboración de persoas alleas ao centro, difundimos os recursos e o traballo do propio alumnado, e sirve de motivación para novos retos. Esta é a nosa valoración. Moitas grazas. Aquí vos deixamos todos algúns dos recursos que hai na web para traballar radio e que nos utilizamos. Moitas grazas e esperamos que vos servise de axuda. Gracias. Bueno, agradecemos vos a vos ese onda a ti, porque cando a vos facemos un exercicio de saber que é posible convivir sen ser de maneira presencial.
y me parece enormemente enriquecedor. Seguro que a todos nos parece enormemente interesante todo lo que nos ofrecestes. Mil gracias. Gracias. Gracias.